Funergal pechou en Expo Ourense as portas da súa 12ª edición despois de 2 xornadas e media de intensa actividade comercial e formativa durante as que recibiu o apoio dos profesionais do sector, fundamentalmente procedentes da Península Ibérica, inda que houbo visitantes dun total de 21 países de 4 continentes. En total, esta cita recibiu máis de 4.500 visitas, un 11% máis ca na edición de 2022. Esta edición contaba coa participación de 55 expositores de 8 países, entre os que se podían atopar unha das grandes prestadoras de servizos fúnebres, como o Grupo Mémora, a importantes fabricantes de ataúdes da Península, fabricantes de fornos, crematorios, lápidas, arreglos florais, xoiería e complementos para pôr en marcha un funeral, xestión integral de servizos funerarios, etc. Os expositores tiveron en Funergal a oportunidade de posicionar a súa marca entre os visitantes profesionais. No que respecta á formación, esta edición incluía o 3º Congreso Internacional de Directivos Funerarios.